O novo cinema galego chegou a Sarria e convenceu. Si hai o fenómeno este do novo cinema galego, pois parece que non é algo irreal, si que hai algo aí que se está materializando en xente, non? Bueno, desde ese punto de vista estamos sorprendendo e pareceme ben, ben. Co apoio do Concello de Sarria e da Deputación, a primeira escolma de cinema galego exhibiu un ampla mostra do que se está a facer en Galicia baixo un novo prisma. É moi variado, non? Porque tanto o cine de ficción ten un discurso que traballa sobre todo por o que estamos vivendo nos últimos anos sobre a crise, dende distintos puntos de vista. O cine de ficción traballa moito máis na paisaxe, na lingua, na etnografía. Cineastas e películas recoñecidas fora da nosa comunidade que o público galego apenas coñece. Os cineastas galegos están empezando a ser moi ben considerados nos festivais máis importantes. E ás veces parece que aquí non a xente non ten acceso a este tipo de cine, porque é un tipo de cine cun discurso determinado, un discurso máis vanguardista, máis valiente en moitos aspectos. Entón son películas difíciles de ver ás veces. Entón pensamos que ten que chegar a todas partes, a vilas pequenas como Sarria. O cinema agora mesmo é que está como moi polarizado, non? Hai como dous extremos en termos case de producción que máis que estar enfrentados concorren por sendas distintas case, non? É un pouco preocupante porque hai certo cinema que non accede ao público, non? Cando a Encallados de Alfonso Zarauza, na sección de cine de ficción proxectouse Las altas presiones de Ángel Santos, con escenas rodadas en Mondoñedo coa chegada a Film Commission de Lugo. Unha película que fala moito de como é, ou creo que fala de eso, creo que fala de como é vivir aquí agora, é dicir, como afrontarse a un mesmo, os medos, pero tamén as aspiracións, as que se vai xerando un ao longo dos anos, pero tamén o que ten que ver con todo o que significa vivir hoxendía nun entorno de crise. Un aforo completo na Casa da Cultura de Sarria que superou as expectativas. A mí me gustaron mucho, vi un realismo, me parecía interesante. Pareceume un cine de gran calidade, bueno, gustoume moito, feito con moito cariño por parte de todo o mundo que promoveu isto, con moitas ganas de que siga ano tras ano. O noso público ten dereito o público de Galiza a ver as películas que se fan dende aquí con estes discursos e sobre todo porque nos financiamos as películas con diñeiro público e o público ten dereito a que cheguen estas películas. O éxito da mostra fai crer no xermolo dunha plataforma estable para a difusión da marca Novo Cinema Galego.